A Corporación da Pobra aprobou destinar os 196.000 euros do post da Deputación a gasto corrente. Os gastos que vamos a asumir neste orzamento de 2023 vanse incrementar claramente, polo tanto, esta achega se incrementa en gastos correntes precisamente para paliar ese desequilibrio, non? Por outro lado, o que son as tasas e os impostos municipais, que realmente os que sufragan todas as obras e servicios e os gastos xerais do Concello non se tocan, se manteñen igual, coa idea de non supoñer unha carga nin para a cidadanía, nin para a veciñanza, nin para as empresas. Pola contra, si se investirá o remanente do Plan Único do pasado ano nunha obra, a execución dunha pasarela na AC305 o seu paso pola Mercé, para favorecer a mobilidade e a seguridade nun treito moi transitado, posto que tamén coincide co Camiño de Santiago. Por ese tramo pasa o Camiño de Santiago e significaba que as persoas que viñan a facer a peregrinaxe terían que cruzar 2 veces seguidas en un tramo de 100 metros a C305, co risco que entraña eso, parte nun tramo que se pode ir a 70 por hora, non está dentro da zona urbana e que ten certo risco, non? Entonces decidimos acometer esta obra coa idea de presentarlle outros proxectos á Consellería, porque sigue sendo necesario o tramo da C305 que ten máis problemas de mobilidade, precisamente o que vai desde Angustia, desde a Mercé hasta Ribeiriña, de toda a C305, incluindo outros concellos, Ribeira, Boiro e Rianxo. Durante o pasado pleno aprobouse tamén o post social, que se investirá nos mesmos 3 programas que no último exercicio. Estes programas, un sería a vivenda para financiar a vivenda de emerxencia social, que, como xa ben sabedes, é un recurso habitacional temporal para aquelas persoas que non teñen teito para facer fogar. O segundo é a cesta da compra, que é un reparto mensual de alimentos para aquelas persoas que ben non teñen ningún recurso ou ben que están tamén participando en outros programas de servicios sociais ou incluso que están pasando unha mala racha. E o tercer programa sería o comedor sobre rodas, que vai orientado a aquelas persoas dependentes ou máis vulnerables para que podan permanecer o maior tempo posible no seu fogar, no seu entorno. No que respecta ao plan complementario, o Concello presentou a terceira fase do Camiño Real, aínda que agarda que se poida executar antes.